mintió, lo que pasa es que ganó Bustamante y tú lo omitiste. Por favor, compañeros. Poñede as imaxes onde se ve, os datos onde se ve que engañou, por favor, poñedes. Hai imagen? Poñedes. Ai, que pena máis grande. No. Que pena. Roberto. Que pena máis grande. Que pena máis grande. Marchou unha fase. Qué pena. No me hace gracia, que yo estuve 7 horas encerrada en un tren, el lunes. Pobres dos que estaban con usted. Un aplauso para Melanie. Bueno, esta sí foi, non? Esta sí foi a noticia da semana, o apagón do lunes, moita xente, sobre todo esa xente que sigue pensando se tirar os iogures ou non. Hai xente que aínda non tomou a decisión. E os ovos. Ainda hai xente que está dicindo, tirarei os ovos, non tirarei os ovos da nevera. E esa xente maior que está acostumbrada a apagar sempre as luces, que tuvo que andar comprobando se estaba a chave en posición de apagado, pa cando volva que non colla encendida a luz. Cuidado. Maneiras distintas de enfrontarse a un apagón, a xente maior e a xente nova, senón, mirade este tuit de un chaval, de un millennial, mirade, estaba preocupado polos meus avós decidir ir á súa casa se necesitaban algo. Chego e topo a miña avoa cunha radio que comprara hai 20 anos, un camping gas que comprou cando puxo a vitro, por si acaso, e resulta que fun a axudar, pero o axudado fun eu. Claro. O que un millennial chama inferno, pois un avó chamalle fogar, directamente. Bueno, acabouse o noso monólogo, quedou así a medias, como os peinados dos futbolistas, que parece que non están acabados, e vamos ir co primeiro sketch da noite, que é un sketch sobre isto, sobre o que pasou ese luns á noite de apagón nunha casa calquera de Galicia. Vamos alá. ¿Y dónde ves? Fun comer un par de plátanos. De plátanos? Sí, ¿Para qué? Pincho Rafa Nadal, que pa coller forzas comía 2 plátanos. O que pasa é que non sabía que íbamos ir a 5 sets. Joder, non sei. Non se ve nada, que así me dá unha hostia e foi salud. En toda España e en Portugal. Como estarán en Portugal, que xa cando hai luz vese pouco, como estará Portugal ahora mismo? Como estará Portugal? Bueno, eu Portugal sempre o digo, non está acabado. Cando acaben vai quedar precioso, pero non está rematado. Cando acaben, recollen a ferramenta, recollen o material todo, eso vai estar precioso. Moncho, ti non traballabas hoxe? Pero como vou traballar se son maquinista de tren e non hai trens? Joder. Ah, non hai trens? Foi xa luz e aparte non hai carbón pa a máquina. Moncho, os trens non van a carbón. A mí que me dá, eu vou pilotando, eu que sei se van a carbón ou van a electricidade. Pero un dolle, é un gío. Parte! Pilotar un tren é moi difícil, porque tens tantos sitios a donde ir, é moi complicado. Bueno, que che vai dicir eu? Menos mal que colle unha linterna. Sí, todo o país está a oscuras ahora mismo, ¿verdad? Como estará Abel Caballero. Sí. Diz que anda pola calle gritando música e luz! Como estará o pobre?
Tú tranquila. Me apague. Tú tranquila que xa comprei a linterna. Pois encendia. Sí, pero... onde están as pilas? O sea, compras unha linterna e non compras as pilas. Eu que sabía que iba con pilas, pensei que iba con electricidade tamén, joder. Non hai pila na casa? Non sei se hai pilas. Veña. Que xe vou dicir eu? Da igual. Eu teño que dormir, vou traballar, ou vou me deitar, ou vou dormir. Por que te vas deitar? Pero, Joder, vou me deitar porque non me salo o seguinte... O seguinte tren non me sale hasta dentro de 3 horas. Durmo 3 horas. E vas te deitar por 3 horas. Pregunto, deitarte por 3 horas? Sí, pero se foran 4... Home, 4 ainda che compensaba, pero 3... Eu penso que 3 horas... Igual se me deito... Tú crees que se me meto na cama vou me levantar peor? Sí. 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 O sea, ti ahora mismo, Sí, si te deitas na cama, Sí. vas te levantar mal. claro. Entonces, pa que É te que vas a 3 deitar? horas está aí que... Nin é, nin non é. Pa que te vas deitar? Sí, sí. Non sei, vai... Vou á cociña. Vai. Vou á cociña que hasta quixen coller un plátano e non había. Un plátano que deixara... Non sei. Había un plátano e non... Non había ahora. Combinei o plátano, non? Vou ver... Que hora é? 7 da mañá. Vou ver o que anda aí que o repiten de noite. Non porque este ben, porque é largo e compensa se repetilo. Venga, vou. Está nesa, sí, queres que che cambie? Cambio o fondo de pantalla do móvil, que dixeras... Pero que foto de pantalla que está o meu marido aí? Lárgate de unha vez, Marcha, venga. Foto de pantalla. Dios mío. Colle todo. Bueno! Ostras! Cando veñen todas xuntas. Pasou? Quixen poñer na televisión e non debe ter pilas o mando tampouco. A ver. Non vai. Que mando? Que non encenda. Que mando, Mancho? Que houve un apagón en toda España. A televisión con que vai? Con que vai a televisión? Vai con leña. Vai con electricidade. Se houve un apagón non é culpa do mando, é que non vai a televisión. Vale. Vale? Pantor, deítame. Pero por que te vas deitar? Joder. A ver. Algo teño que facer. No. Ya. Vamos a ver. Non hai luz. Non hai televisión. Fáltame 3 horas. Pero Deítame. que te estou dicindo que si te deitas ahora, 3 horas non compensan. Porque, ven conmigo, séntate aquí conmigo. Vamos a sentarnos aquí os dous. Hello? Séntate aquí comigo. Que pasou? Canto tempo hai que non temos unha conversación de parexa? Hostia, estamos tan mal, a cousa é tan grave que hai que falar. Igual sí, porque hai moito tempo que non falamos de como nos sentimos, de como estamos. Que che preocupa, que non che preocupa. Sí. Non sei, hai moito tempo que non falamos. Bueno, preocúpame o que me lle preocupa a calquera persona, un matrimonio. Donde carallo van os 2 plátanos que tiña eu ali jardados? Cominos eu antes. Ah, comixes tú? Sí. 2 plátanos? 2, sí. Joder, hasta Nadal vai de un en un. Vou facer un cake. Vou facer un cake. Vou facer un cake, listo. Vou cargar o móvil que me quedaba un 20% de batería. Pero, outro apilolado.
pau, que non hai luz! Como vas cargar o móvil, mona? É que, bueno, vale. Lárgate que foi á cociña, ahora, espabila. Bueno! Joder, unha atrás doutra. Que pasou? Se temos un enano hasta ahora mismo no 1,95 m. Pero que pasa? O forno, que aparentemente está ben, está todo normal, non quenta. Metes o bizcoito e non le veda. Abecerrase. Porque non hai luz, Moncho. E ao non haber luz tampouco quenta o forno. A tomar pouco, se vai todo En unido. principio no, porque o forno vai con electricidade. Vale. Ponte deito. Bueno, e dalle morena. No, pero te que che picou a mosca do sono ou que pasa? No, todo el mundo. Que manía tes con deitarte? Deixa aquí a linterna isto. Joder. Estou reventado, son 3 horas. Son 3 horas que non che van prestar. Bueno, a ver. Se non durmo, por lo menos tira as pernas. Joder. De los pés frísimos. ¡Ostras! Pois ti podías cortar as uñas dos pés, porque un día me facer sangre, No, tes os pés moi fríos e aparte de moi fríos, moita cantidad de pés. Que non me toques cos pés, que non me Pois bótate pa lá, Joder. ou vai dormir pa sala. Estou na miña cama tamén, ou non podo dormir na miña cama? Bueno, estes son os meus pés. Que non me toques cos pés! Que non te están tocando cos pés. Dios. Pero como tes as uñas, Dios mío, de largas. Como teño as uñas de que? Tes as uñas larguísimas. As que ten as uñas largas eres ti, que eres un cocho. Pero estoume tocando os meus pés, logo. Ai, madre mía. Vamos. Venga. Dios, tes aí un muestra. Parece un frijodedo. Parece un frijodedo en vez de un pé. Chavales! Vale? Son meus pés, sí, teño os pés moi fríos, xa sei, é certo. Xa sei que teño os pés fríos. Pero moi fríos. Sí, xa sei. Pero que me queres facer sentir mal? No pasa nada, perdón. Valo conseguir, Nada, non pasa nada. Pensei que éramos da miña muller. No se preocupe, non pasa nada. Venga. Vamos dormir que nos estamos pillando todos moi nerviosos. Veña. Hostia! Deiteime cagorra, me cago. Vamos vir un momento aquí para diante. Vamos falar aos compañeros de UGT e Comisión por un momento todo. Vete para aquí para diante. Sí, haga el favor usted. Sí, non pasa nada. Aí está. E quen é usted? Quen é usted? Quen son eu non, quen é ela? Ele é miña muller. E usted quen é? Son cando fun cos... Cando fun cos... Cando fun cos non estamos. A ver, non hai un apagón, Moncho. Está toda España sin luz ahora mismo. Xa. É Dani. É Dani Carvajal. Dani, o veciño do cuarto C. O veciño do cuarto O C. de arriba. Vale. E que fai o veciño do cuarto C no segundo B? Home, pois que non hai luz e non se vía nada. E estaba todo oscuro e ele equivocouse e meteuse aquí neste piso. Usted meteuse aquí pensando que estaba no seu piso. Ahora sí. É que non se ve nada. Ahora sí que pensan que son gilipollas. No. Ahora sí. Ahora sí. Porque pregunte unha cousa. Se usted pensaba que estaba no seu piso, non lle chamou a atención que estuvera na súa cama. Non, porque teóricamente usted estaba metido na súa cama. Sí. Non lle chamou a atención que estuvera na súa cama a miña señora. A priori non, é que non? son cantante da París de Noia. E?
que pasan moita xente pola miña cama e non me... Non me quedo coas caras, son malo pas caras. Pois nada, pois non pasa nada. Un malentendido teño calquera. Unha cousa, pilas non terá. Xusto sí. Sí, xusto comprei pilas no chino abaixo. Métame aquí. Xa está, metidas. A ver se vai. Tío, parece que foi Dios. Hurra! Ahora que teño pilas veo luz. Pois venga, pois xa está salvado por mí. Maravilla. Xa estaría. Que susto. Gusta o cake? Buah, me encanta. Veña, vamos aquí. Xa sei que me comemos plátanos, Sí, pero vamos. que non che quixen decir veña, nada. Vamos comer o cake. Están ricos, Velo. Xusto como me gustan a mí. Que non... Vamos. No, que... Están maduros, estaban ben. A ver, sí, pasa, no, pasa, por favor. Sí, que estaba aí,